No mundo educativo é moi importante ter unha visión caleidoscópica, tendo a capacidade na túa ollada de darlle a volta a ese caleidoscopio interior onde xiras os cristaliños, facendo que a túa visión xa non siga sendo a mesma. Cambia, transfórmase e énchese de cor. Pois no Departamento de Innovación levábamos un tempo buscando un proceso de colaboración virtual que fose sostido, mediado por TICS, facilitado e que ademais fomentase a comprensión mutua o tempo que desenvolvese competencias e que fose dirixido polo alumnado. Por que? Pois para crear dinámicas eficientes e estruturadas para abordar actividades e proxectos en equipos que pudesen despois trasladarse aos claustros e ás aulas. A nosa idea é aportar axuda aos docentes. Por iso, despois dunha boa tormenta de ideas e de desbotar temáticas complicadas, reducimos a 3 o número de retos. Só son 3, pero son verdadeiramente importantes na escola. Neste tempo distópico, pareceunos que sería moi importante trasladar esta formación ao profesorado de Galicia, polo que fixemos bastantes adaptacións sobre o formato orixinal, pero mantivemos as sesións de traballo en grupo colaborativo na rede, empregando videochamadas e unha aula virtual de apoio para a documentación. Deixarme sorprender, vale? Ir ca cabeza ben aberta, participar de todo aquilo que se propuxese e intentar sacar as aprendizaxes que poidese pues, desas experiencias. Escollemos dúas que casaban a perfección coas nosas ideas e coa situación na educación e pertencen ao Pantón 2021. O gris Ultimate Grey, que representa esa parte menos alegre do impacto da COVID-19 nas nosas aulas, e o amarelo, o Yellow Illumination, que é unha cor brillante e chea de enerxía. Tivemos a oportunidade de experimentar como levar a cabo un proceso de mellora traballando en equipo. Ademais, un proceso de mellora no que nos fomos responsables de detectar as necesidades do noso entorno, as nosas necesidades e, de maneira colaborativa, pois buscar solucións a esas posibles necesidades. Cando remata la escuela lo primero, xorden as primeiras propostas para facer unha actividade baseada nela. Propoñémolo a varias persoas do CAFI e aceptan 4, facemos unha sesión de práctica activa e 2 persoas deciden continuar. Como bo equipo, cómpre incorporar perfis diversos, diferentes e complementarios con experiencias no traballo conxunto, aportando enerxía, ilusión e moitas ganas de facer novas propostas dentro da rede de formación. Conectar, concibir, crear, compartir e comunicar. Deste xeito, creouse un clima de traballo moi agradable. Eu diría ata divertido, no que íamos aprendendo unha nova maneira de traballo en grupo e as súas posibilidades de aplicación tamén nas modalidades online ou mixta. Dentro do equipo tivemos moi claro que precisábamos repartir as tarefas, tanto na preparación dos materiais, como na planificación das sesións, a localización de recursos complementarios, o acompañamento dos grupos, a dinamización en redes sociais, así como o manexo da parte técnica. Todas fomos rotando os roles e realizando diferentes tarefas para deste modo engadir riqueza e variedade ao proceso o acompañamento. Sí, esta metodoloxía que me pareceu fantástica, eso de formar un grupo de persoas que non se coñecen, asignarse roles, rapidamente ver pues, quen pode ser mellor ou desempeñar mellor certo rol, aínda que podes mudar de rol durante a actividade, as diferentes sesións, logo empezar a formar un equipo, a ter xa símbolos, pois, por exemplo, tiñamos que facer un logo, unha música, que nos identificaban. Isto axudou moito digamos, a cohesionar o grupo bueno, traballar como un objetivo. A motivación sosténse se se mantén un pouco de misterio e se vai desvelando a información de forma paulatina. Daquela, decidimos que sería bo que elixisen o reto segundo a súa preferencia, pero que non souberan moi ben que ían facer, indicándolle só que tiveran presente que ían ter que traballar
en equipo para solucionar retos, cun deseño atractivo e cunhas sesións cheas de actividade moi participativas. O comezo das vacacións de Nadal recibí unha email onde poñía no asunto convite para participar nas olladas caleidoscópicas. Dous puntos, un proceso de colaboración virtual. O final da mensaxe aparecía algo relacionado cos prismas, cas formas, cos cores, e poñía algo similar a hai que darlle un xiro á vida, e a formación. Gústanos o nome de facilitadoras, porque sempre tivemos moi presente que realmente os e as protagonistas da actividade era o profesorado que participaba na mesma. Esta tarefa de facilitación foi intensa, tratábamos de axudarlles en todo momento, pero sen estorbar, deixándolles espazo para que poideran debater antes de solucionar as súas dúbidas dentro do equipo. Iso implicou moitas veces proporcionarnos apoio entre nós mesmas, debater, tomar decisións en tempo real, dependendo un pouco dos desafíos que cada grupo estivese enfrontando en cada momento. Tamén o modelo de facilitadoras que tivemos tamén nos sirve de exemplo de como desenvolver un rol do docente pois non tan tradicional. Tamén penso que igual non é da aplicación non só na aula, senón tamén con outros docentes a hora de colaborar. Normalmente pois aí atopámonos dificultades polo noso contexto cultural. Penso que as ferramentas e as dinámicas e estrategias do curso pues poden ser moi útiles para favorecer a colaboración entre docentes. Outra idea importante en Olladas era que os grupos foran multidisciplinares, misturando varios niveis educativos e materias, canto máis diferentes, mellor, e que non se coñecesen anteriormente. Valoramos as posibles solucións no caso de que algún grupo puidese experimentar baixas. Tiven a sorte de coincidir cun grupo no que éramos 4 persoas traballando nun tema que nos apasionaba aos 4. Os 4 soubemos poñer encima da mesa problemas que vivíramos en primeira persoa e os 4 trouxemos solucións cada un desde a súa perspectiva. Tanto as presentacións como os cadernos de traballo eran documentos dixitais en Google Drive que permitían unha colaboración e unha edición en tempo real de xeito síncrono, algo imprescindible nunha formación como esta. Na nosa visión, deseñamos 5 días de co-creación empregando 3 horas en cada sesión. Era un día pola semana de tarde ou sábado pola mañá. A estrutura da sesión era sempre en 3 fases. Unha primeira de quecemento como gran grupo e repaso do que se ia facer nesa sesión, traballo en equipo e, por último, despedida como gran grupo de novo, engadindo unha parte máis persoal e informal, unha canción, un filme. Iso sí, xa desta primeira sesión, tanto a perfecta estruturación do curso como o importante papel das facilitadoras, así como encaixen os grupos de traballo, fixo que se nos acabaron pasando 3 horas dos sábados pola mañá e os xoves pola tarde nun pispás. Como en toda práctica educativa, a observación entre iguais resulta imprescindible e sumamente enriquecedora. Por iso tivemos varios invitados e invitadas que achegaron outra ollada diferente á nosa e á dos e das participantes. Contamos cunha xornalista, un asesor externo experto en temas dixitais, unha docente en activo e unha compañeira asesora doutro departamento do CAFI. A situación actual de pandemia mudou as nosas costumes e en moitas ocasións convertiu a internet nese cordón umbilical que nos une. E a educación non está a marxe desta nova realidade, xa que está reducindo o prazo para conseguir o cambio do modelo educativo tradicional cara a esa educación virtual tan necesaria. E aquí donde as asesoras de formación do CAFI souberon adaptarse a este novo contexto, poñendo en marcha unha iniciativa novidosa, Olladas Caleidoscópicas. Todo saiu moi ben, pero precisábamos dunha información que permitira a documentación e as propostas de mellora para o desenvolvemento da actividade no futuro. Por iso, ademais da enquisa que envía Fprofe, tivemos unha sesión extra,
moito máis curta e de carácter informal, para celebrar a consecución dos nosos obxectivos e recibir o feedback dos grupos. Cousas que lles gustaron, aquelas que non, e as múltiples e enriquecedoras aportacións individuais que estes participantes da primeira edición nos fixeron chegar. En canto ao seu uso no noso centro, nunca habíamos traballado desta maneira, en traballo cooperativo e, ademais, de feito telemático, polo que foi moi novidoso, creemos que será proveitoso para o día de mañá poñelo en práctica tamén nas nosas sesións, tanto co noso alumnado como co resto do profesorado. Temos que agradecer a proxección que tivo a actividade de olladas calidoscópicas na prensa galega. O día 26 de xaneiro publicouse un artigo no Faro de Vigo no suplemento de Faro Educa titulado Obradoiros online moi participativos para docentes. Celina Otero asistiu a unha das xornadas de olladas caleidoscópicas e puido ver como se desenvolvía a actividade en primeira persoa. Pois o que máis me chamou a atención como observadora de olladas caleidoscópicas foi a estrutura e o enfoque. Até onde eu coñecía, as formacións son un pouco máis unidireccionais, non? Unha sesión na que un formador pues, expón unha serie de ideas, o público toma notas e nun determinado momento pues, ponse en práctica todo exposto previamente. Pero neste caso, nesta formación virtual, os docentes todos participaron dende o minuto 1. O formador facía preguntas a modo de guía e eran os docentes coas súas ideas e falando entre eles os que iban sacando pues, esa maneira de traballar, ¿no? Que se trataba na formación. Pola nosa parte, seguindo a avaliación que fixemos da primeira edición de olladas caleidoscópicas e as propostas de mellora, así como outras suxestións que nos foron chegando por outras vías, temos perfilada unha segunda edición de olladas para o vindeiro curso. No tocante aos retos, aparte dos tres formulados na primeira edición, pensamos en incorporar dous novos que irían dirixidos a dous colectivos en concreto. Un para o ensino de persoas adultas e outro para profesorado de ECRA. Entón, se vos atraen os retos formulados e vos gusta o traballo en equipo, estamos agardando por vos a que veñades descubrir esta ollada caleidoscópica.